Bueno, no se ve esta placa, no se ve, está muy gastadiña. Ah, José Pascual López Cortón, no. Que fue con Juana de Vega, o promotor dos Xogos Florais da Coruña, aqueles 1861, e do libro que o ano seguinte recolleu os poemas, o Álbum de la Caridad, que se chama así porque estaba impreso na imprenta do hospicio e os beneficios eran a beneficio, como diga a canción, a beneficio de los huérfanos de la capital. Así que o galeguismo tamén desde o primeiro momento ten unhas ideas de solidariedade. A mí pareceme que o galeguismo é a manifestación do humanismo en Galicia, pero non continuo por aí. José Pascual López Cortón ten unha familia, unha xinea, e tal dinastía para o mundo da educación en Galicia, que o que se queira perder por aí ten moito camiño. Ademais, mulleres pedagogas, mulleres que están vinculadas á institución libre de enseñanza. A institución libre de enseñanza tiña o seu pazo de verán no pazo de José Pascual López Cortón, que ademais era o avó materno de Xoán Vicente Viqueira. E a cousa non acaba aí, son Vicente Viqueira, entre outras, o presidente da Irmandade da Fala da Coruña, morto de forma temperada, desgraciadamente, pero bueno, que é o filósofo de Galicia, un ensaísta máis da xeración nos, que ademais tivo tres fillos, aínda vivos, só por citarvos un, que é Luisa Viqueira. Estes, tal peripecia a que tiveron que padecer no seu exilio, acabaron en América Latina. Luisa Viqueira en México, vóvolo decir, acaba de ser nomeada aquí pola Comisión de Memoria Histórica da Coruña Republicana de Honra hai un par de anos, fundadora, entre outros, desta dinámica galeguista en México, fundadora do Patronato da Cultura Galega, está metida na revista Vieiros de México, unha das revistas máis importantes do exilio galego en América. Entra en relación cos mozos de Brais Pinto e está na Fundación da UPG. Ali, antes de meternos no cemiterio civil, hai un nicho por riba da porta que é o de Luis Vici. Xa vos dixen que foi un dos paseados do terror que houve aquí na Coruña xa en agosto de 1936. Estes dous artistas, relacionados coa revista Alfar, unha maravilla de arte. Francisco Miguel non está aquí porque o fusilaron preto de Carballo, hai pouco fomos ao cemiterio. Ainda houve testemunhas que nos dixeron aquí é onde hai que colocar as flores. Non tiña nin tumba. Así que Guici e Francisco Miguel. Imos para dentro do cemiterio civil, que tamén podemos facer un recordatorio ás víctimas da liberdade. Xulio, cadê a esquerda? Aí arriba da porta. Aquí. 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 Aquí